Ola, hoxe imos contar unha historia da historia dos trovadores históricos. Para isto hai que saber, evidentemente, o que eran as cantigas. Estas eran composicións líricas escritas durante a Idade Media, basicamente. E para entendelas temos que entender en conta a situación que envolvía este período. Ben, durante a Idade Media había implantado en Galicia o sistema feudal. Isto provocaba que o campesiñado tivera que pagarlle un imposto especial ao seu señor. Isto, sumado a que no sur de España desenvolvíase unha guerra contra os musulmanes que era desenvolta polo campesiñado porque os nobres non ían a pelexar, facía que estes primeiros tivesen unha situación de vida extremadamente precaria, polo que era necesario que tivesen un medio de entretenemento para evadirse un pouco das penurias que estaban pasando diariamente. As cantigas aparecen sobre o século XI, grazas á influencia dos trovadores do sur de Francia, concretamente da Provenza, que escribían principalmente sobre asuntos amorosos, que era o tema estrela desta época, non era a chicha máxima, e chegaban a Galicia pola peregrinaxe do Camiño de Santiago, é dicir, viñan peregrinos que cantaban as cantigas, vaya, e a xente quedábase con elas, e íanse estendendo. Vale. A xente, tanto pobo raso como a nobres, comeza a buscar formas de entreterse diferentes e como estas cantigas, como xa expliquei antes, cántanse na rúa, nos camiños, etc., vanse quedando con elas e vanse popularizando. Polo que teñen gran éxito, tamén grazas á súa temática. E interpretanse especialmente en patios de posadas e feiras, así moi rudimentario todo. Pero tamén se representaban nos pazos ou mosteiros, orientados xa para a nobreza, eran temas religiosos, que era un auténtico rollo. Pero quen as representa? Vale, distinguimos varios tipos de representadores, por chamalos de algunha maneira, segundo a súa posición e que facían e como facían, non? Os primeiros son os trovadores, que foron poetas que compoñían as cantigas, normalmente pertencentes ao estamento da nobreza. Naceron no sur de Francia, evidentemente, porque foron os que inventaron as cantigas, e estendéronse por Europa, porque veron que había negocio e dixeron, coidado que isto mola, e expandíronse. Empregan a lingua provenzal chamada occitano ou deoc, e algúns exemplos encontrámolos en figuras como Martín Codax, Alfonso X Sabio, etc., etc., etc. Despois están os xograres, que eran músicos ambulantes, que ademais de tocar instrumentos e cantar cancións tamén realizaban actividades para divertir o pobo, chistes, maxia, acrobacias, bailes, etc. É dicir, sabían facer máis cousas. Adoitaban pertencer aos estamentos máis baixos, polo que limitábanse a copiar as cancións dos trovadores. Claro, é dicir, eles non sabían nin ler nin escribir, polo que tiñan que aprenderse as cancións para despois representalas. E actuaban para o pobo nas prazas, aínda que foron criticados pola Igrexa e nobreza por empregar unha lingua vulgar. Polo que, debido a este machaque continuo, eles refinaron o seu estilo para achegarse un pouco máis ao nivel dos trovadores, pero nunca foron considerados do mesmo nivel. Ademais dos xograres propiamente ditos, temos máis tipos dentro deste grupo, non? Que son os xograres remendadores, que fan imitacións, e os xograres trovadores, que eran máis ben coñecidos como o seguinte personaxe que vou explicar. E un exemplo de xograr era Mediño, que é moi pouco conocido, pero está ben dicilo. Vale, os segreis eran os poetas de clase alta. Adoitaban ser escudeiros, exmembros do clero ou pequenos fidalgos. Tiñan menos consideración social que os trovadores porque os segreis, ao non pertencer á nobreza máis alta, necesitaban que se lles pagase polas súas composicións. E destacan a figura de Bernal Bonaval e a de Pedro da Ponte. Sen embargo, non todo era composicións e música e festa e tal. Tamén, é dicir, había máis persoal traballando nestas composicións, aparte destes personaxes, non? Esas eran as soldadeiras,
que eran mulleres que realizaban bailes e entretiñan o público, é dicir, era o persoal de escenario do espectáculo. Nesta época, as mulleres, desgraciadamente, tiñan que escoller entre entregarse a un home, é dicir, matrimonio, ou meterse a monxas, que, bueno, ningunha das opcións era demasiado boa. E despois tiñan unha segunda opción, que era a máis a peor vista, non? Que era ser libres. Vale. María Valteira é unha famosa soldadeira de orixes nobres que decidiu tomar esa liberdade e convertirse en soldadeira. As soldadeiras, como tal, eran mulleres que ían cos soldados a numerosas guerras. Por isto, por non, é dicir, non ter moi ben definido o seu camiño, considerábanse prostitutas, aínda que non, é dicir, non hai probas de que o fosen nin nada por o estilo. A María Valteira dedícanselle algunhas cántigas de escarnio a maldicir polas súas obscenidades, entre comillas, obscenidades, que, bueno, en fin. A parte disto, hai outros personaxes menos habituais como os menestreis, que eran simples músicos aos que se lle podía acompañar bailando. Co tempo, este tipo de representacións comezaron a decaer polas novas formas de diversión que foron nacendo, popularizándose, etc., como por exemplo o teatro, sendo así as cantigas representacións concretas deste período. Con todo isto, chegamos ao final do vídeo. Foi realizado por Iria Meilán, Ananda González, Juan Rodríguez e Elena Pérez. Esperamos que vos Deica logo, raparigos.